neste momento histórico de crise nacional e de auxe do fascismo a nivel europeo e concretamente no Estado español, con o branqueamento da extrema dereita e esa democratización do fascismo, non só polos medios de comunicación, sino por parte dos partidos maioritarios no Estado, achaba que había que dar pasos firmes e é por iso ese apoio á candidatura do BNG. Como dicía Castelao, por enquanto non consigamos petar na alma do pobo ata conquistar un estado de opinión revolucionaria, considero que todos os altofalantes son válidos para que Galiza teña voz, en este caso concretamente voz propia en Madrid. Non dubido que con o noso candidato, con o compañeiro Néstor Rego, consigamos conquistas inmediatas que melloren condizóns do pobo traballador galego. Esa voz propia na boca do Néstor ten que servir, e non dubido que servirá, para ser correa de transmisión das demandas do noso pobo a partir de posicións soberanistas e de esquerda. O papel do soberanismo, e concretamente do soberanismo galego, en Madrid debe de servir tamén para deslegitimar e combater o réximen que sustenta esta falsa democracia do réximen do 78. En ningún caso considero que deba de dar estabilidade a un goberno que non cumpra con os mínimos democráticos, que non foi capaz nestes meses de goberno de derrogar leis tan antidemocráticas como a reforma laboral, a lei Mordaza, o que mantivo a espada de Damocles sobre o pobo catalán. Considero que dentro e fora na rúa e tanto no Parlamento Español o soberanismo será chave para quebrar e desgastar ese régimen do 78 e facerlle fronte á extrema dereita. É por iso que aceitei o convite dos compañeiros e das compañeiras do BNG formar parte desta candidatura. Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza.